O Grupo de Alternativa Galega de Esquerda presentamos unha emenda, como ben dixo a señora Rodríguez, o texto resolutivo desta proposición non de lei. Porque entendemos, primeiro, que non concreta nada, e segundo, que o Goberno non só non está a desenvolver a lei de dependencia adecuadamente, sino que está a poñer trabas para o seu adecuado funcionamento e recortando nos seus servicios. Moi, moi longe do que vostedes nos contan hoxe aquí. Según o Instituto Galego de Estadística, o 55,2% dos dependentes galegos é a familia, o fogar, o que asume a totalidade dos custes da súa atención. E casi un 57% é atendido por persoas non remuneradas, é dicir, o máis habitual, familiares. Ou seja, que máis da metade dos dependentes galegos son cuidados só pola súa familia e non reciben axuda alguna. E iso polo que vostedes están tan contentos. Pero ademais, máis dun 20% necesitan axuda a domicilio e non a reciben. Máis dun 11% precisan transporte especial e non o reciben. Máis dun 14% das dependentes e dependentes galegos precisan reformas no fogar para adaptarse e non poden contar con eles. Temos listas de agarda vergoñentas para valoración en dependencia. Tamén as temos para adquirir os dereitos aos cuidados. A ratio de espera en Galicia é moi superior á media española. No 2012 sabíamos que o 44% dos dependentes estaba agardando que se lles dese a prestación, fronte ao 29% da media do Estado, que tampouco está ben, dende logo, pero é sensiblemente inferior. Ou sexa, agardando para seren valorados, e unha vez valorados, seguen sen prestación. Milleiros de persoas agardando a prestación. Eu penso que estes datos deberían considerarse como intolerables. Neste país, podes morrer antes de que te axudes, antes de que te concedan os teus dereitos. Pero claro, como non vai a ser así cando recortes en benestar están a orde do día? En que recortan? No plan concertado, case 4 millóns de euros menos. Na atención á dependencia, case 2 millóns de euros menos. Nas libranzas de cuidados, máis de 20 millóns de euros menos. Mantemento dos centros, 1 millón menos. Ah, pero entón, en que é o que non recortan? Pois non recortan, e máis, incrementan a partida na contida da súa domicilio. E por qué? Porque este servicio, señorías, está privatizado. Claro, para darlle cartos ás empresas privadas, como sempre, sempre hai. Agora, para manter os servicios de valoración de dependencia os centros como en Santiago e Ferrol, non hai cartos. Entón, van despedindo xente. Pódense permitir o luxo de facer un ERE na Consellería de Traballo e Benestar, despedir a xente dos servizos de valoración, pero regalar esos cartos aos seus amiguinhos sí que poden. E cando nos di na iniciativa que queren implementar modelos de xestión na dependencia, están, como xa sabemos, a dicir eufemísticamente privatizacións. Privatizacións que é o único que saben facer. Roubarnos todo o público, o que gañamos entre todas e todos. Son capaces de pechar os centros, de despedir os traballadores e traballadoras, aducindo problemas económicos como se foran empresas privadas. Señores, a veces se enteran, estamos a falar dun dereito e dun servicio social. Este servicio, como servicio social, non ten que dar cartos. Para algún servicio é imprescindible para os dependentes e, sobre todo, para as súas familias. O que custa, señorías, non se pode medir en cartos. Hai que medilo en benestar. O que hai que medir en cartos son os cartos que vostedes lle regalan os empresarios, os banqueiros e os especuladores. Eses sí teñen valor monetario. Vostedes son capaces de recortar 200 millóns de euros os dependentes no conxunto de España, pero permiten un fraude fiscal de 90.000 millóns de euros, mentre rescatan a banca que se eleva os cartos de toda unha vida de moitos dos nosos maiores. Así que non nos veñen a dicir que non hai cartos. Dende logo, nós non imos apoiar esta pantomima. Comprométanse primeiro cos dependentes, comprométanse a investir o que se xa preciso e dende oído público, e despois falaremos todo pequeno. Moitas gracias. Muchas gracias.